Boas noites, falamos de deportes Nova xornada na preferente norte para os conxuntos da comarca O Noia xogará mañá o domicilio contra o Ribadeo E o Boiro, o Pueblo, farán o Farango, domingo contra o Lemos e o Orteixo respectivamente A undécima xornada da preferente vai dar comezo mañá co encontro que disputen Ribadeo e Noia Os de Iván Carril terán que xogar a domicilio contra un rival situado na sétima praza e con tres puntos máis na clasificación non será un encontro sin xelo para os noieses que queren sumar novas vitorias tras oter a xornada pasada os tres puntos no último minuto grazas a pena máxima notada por Nando. Nestes momentos, o Noia suma 14 puntos, con tres vitorias, cinco empates e tres derrotas. Tempada ata un momento irregular para os de San Lázaro, que queren achegarse aos postos altos da tabua coa opción de poder optar a un posible ascenso. O domingo será a quenda do Boiro ao Puebla. Os de Barraña enfrontaránse na casa contra o Club Lemos. O encontro arrancará ás 5 menos cuarto da tarde e os boirenses que ocupan a cuarta posición con 19 puntos queren volver a sumar os tres puntos tras sair derrotados a xornada pasada. Un posto por riba está o Puebla que disputará un encontro complicado a domicilio fronte a Orteixo, rival forte como a local. Actualmente, os pobrenses son terceiros con 21 puntos, empantados co Fisterra, que ocupa a segunda praza. A pesares de estar aínda na undécima xornada da competición, queren continuar situándose nos postos altos e ser así un dos equipos fortes desta preferente norte.